que entrara un médico e unha enfermeira a velos e a empresa impediúnolo. Entón, xa mañán, dado o estado no que estaban, parece que a sección sindical falou con eles, preferiu para evitar males maiores que marchara, non? Entón, neste momento estábamos precisamente recollendo información, están con suero, están lle facendo probas e a ver se si quedan hospitalizados ou que pasa con eles, non? Entón, o que sí queremos manifestar é que nos non, isto non se acabou aquí. Van outros dous compañeros, un compañeiro e outra compañeira, a poñerse en folga de fame. Nos, o que está a pasar aquí na Citroën é moi duro, hai unha persecución e unha campaña represiva contra os afiliados e afiliadas da CIGA realmente moi dura e nós non estamos disposto a tolerálo, non? É dicir, están nunha actitude en moitos casos peor incluso que na época do franquismo e non digamos xa incluso cos propios ritmos de traballo durísimos que están impoñendo dentro, que está afectando tamén a moitos traballadores e traballadoras. Todo isto hasta aquí chegou, non estamos dispostos a seguir tolerando esta política represiva por parte de recursos humanos aquí na Citroën e vamos a continuar. Continuarán agora outros dous compañeros en folga de fame e vamos a continuar cas movilizacións e ca denuncia desta política represiva por parte da dirección da Citroën.